clínica, e a aplicación clínica é tremenda. Vou vos contar agora. Que facemos nos ali? Como impactou todos estes avances na clínica? Sabedes que a Fundación, nos traballamos, porque a min gústame así, traballamos dentro do marco, a min, claro, esa idea que ten cada un, a min sempre me apeteceu moito traballar dentro do que é o sistema público, porque pareceme que hai cousas que non se pode xogar e que ten que haber sempre un acceso absolutamente equitativo, que, como mínimo, a sanidade, a educación e a xustiza teñen que ter un acceso absolutamente equitativo, todo o mundo. Pero isto non sei se sei que non se cumpre en unhas partes do mundo mellor que en outras, pero cada un ten que loitar por as súas ideas. Entón, sempre loitei moito por poder facer isto dentro do ámbito público. Sempre tamén loitei por unha idea. Aquí temos unha tendencia impresionante ao que é o minifundio. Témolo marcado como os irlandeses, así como a fogo. Noutras partes de España tamén é así, non somos nada máis que nós os exclusivos. Non é unha herencia celta, ni moito menos. Claro, se a xenética, a xenómica, faina cada hospital, e dentro do hospital cada servizo, sendo algo dependente da tecnoloxía e cada vez máis complicado, non únicamente polo coste dos equipamentos, sino polo know-how, polo saber facer. Isto non é rentable, non pode ser, non vas a ninguna parte, non podes competir. E conseguín, non sin esforzos, porque de verdade que é unha loita diaria, que aquí o sistema público de saúde, aínda que está ubicado aquí en Santiago, porque por estar, tanto tería como estuvera ubicado en outro lado, é unha fundación do Sistema Galego de Saúde que dá servicio a todos os hospitais da rede do Sergas, e os médicos tamén de primaria, a todo o sistema sanitario galego. Claro, eso favorece moito, porque temos moito máis volumen de casos, moitísimos máis doentes e mostras, eso abarata moitos procesos e fainos máis competitivos, e desde logo moito máis competitivos que en España. Isto empezou fai, como vos decía, uns 15 anos, e hoxe en día somos o centro español público obrigado que ten máis volumen. De feito, ao ser máis competitivo, a nosa demanda externa chamolle fora de Galicia, vai aumentando un 300% anual. E creo que foi un éxito, ainda que vos digo que é moi complicado evitar os localismos, e que todo o mundo quera telo, e que isto é unha cousa, unha loita, que non sei eu canto durará, porque tamén dame moito medo de que eu non vou estar aquí eternamente. Cando non estea, teño un medo tan grande que todo se desintegre. Dame como pánico, porque sei que o noso futuro vai por aí, bueno, o noso futuro deste campiño pequeno que non é nada dentro do mundo. Eu vivo personalmente, claro. E que facemos? Mirade, chamámoslle Fundación Pública, porque é unha fundación pública galega de medicina xenómica. Realmente o que mande o Sergas, porque son todos o patroado e o conselleiro, non sei que, non sei canto. Eu estou ali nada máis que dentro do consello ese, director da fundación, e doulles os meus consellos. Moitas veces me fan caso, outras veces non. Normalmente cando non fan caso é porque non teñen cartos, ou porque queren aforrar. Pero sempre penso que tratan de axudar. O que pasa é que a sanidade está como está. E ali damos servizo, como vos digo, a toda a xente. Chamámoslle Fundación de Medicina Xenómica. Eu ali levo un principio moi... Eu, por exemplo, é máis xerarquizado que pode ser na universidade. Eu son o director, pero teño, sobre todo, unha dirección moral, xa que non práctica, porque eu traballo, eu son profesor da universidade e únicamente cobro da universidade. Outro, non, son director, pero renuncio ao salario, porque así, que me dá isto? Moitísima, unha autoridade moral, porque é a maneira de ter o grupo cohesionado. Así podo dicirles, mirade, eu traballo moito, moitísimo, non cobro. Teredes que facer un esforzo vos tamén, se queredes que sigamos para diante. E os liderazgos morais éticos son tan importantes como os outros. E que facemos? Chamámoslle xenómica, porque preferín darlle ese título porque, aínda que facíamos antes, todo o que facíamos era xenes, xenética, o que se hereda, cada vez máis é xenoma. E que non se hereda, non ten por que heredarse, son moitas veces cousas somáticas. Por iso preferimos darlle o nome de xenómica e non de xenética, o sea, as aplicacións médicas de importancia clínica que veñen derivado dos avances de xenómica. Moitas veces son hereditarias, efectivamente, outras veces non. Este é o noso traballo. Realmente, o noso traballo ten unha diferencia grande cos análisis clínicos convencionais que se fan no hospital. O primeiro, que traballamos nun material moi sensible, que son os ácidos nucleicos.
É moi sensible por varios motivos. Primeiro, como vos decía, nunha grande cantidad de veces o que facemos herédase e afecta non únicamente a doente que nos pregunta, sino tamén a toda a súa familia, a súa ascendencia, a súa descendencia, os seus irmáns, ten consecuencias. Logo, o acto de comunicarlles, se queren saber se teñen esa enfermedade e queren facerse un análisis genético, ou ben a xente da familia que está a risco de telo porque un familiar témolo diagnosticado, a xente hai que informarlle ben de todas estas cousas e de se quere saber ou quere non saber. Todo o mundo, isto tamén cambiou moito na medicina, ten dereito a saber e ten dereito a non saber. Imaginadevos unha enfermedade xenética que non ten cura. Igual non queres sabelo, porque igual sabelo é máis unha maldición que un beneficio. Unha enfermedade destas que morres aos 40 anos e que ten unha penetrancia do 100%, que hai moitísimas. Igual ti dis, non quero sabelo, para qué? Para estar angustiado o resto da miña vida. Pero igual queres ter un fillo e queres sabelo. Ou igual queres sabelo cando chegas a unha idade porque queres planificar a tua vida. Ou igual dache moita angustia e non queres sabelo. Cada un é un mundo. É un mundo que o que estou vendo eu que ninguén tan siquiera non se pode decir o que faría un para empezar hasta telo, hasta estar no caso. E ainda estar no caso é raro que un se entenda ben a un mesmo. Por lo tanto, todo este acto de comunicar todo isto e pedirle a xente que a veces non é fácil, porque sabedes que todas, mesmo as que se heredan, as enfermedades que se heredan, non todas elas teñen unha penetrancia total. E moitas veces, ademais, as propias cousas que vemos teñen limitacións e non sabemos canto valen. De modo que contalo todo non é doado. É unha cousa que leva traballo e faise nun acto médico que non está para nada resolto en Galicia nin en España, que se chama Consello Xenético. É o meu traballo destes anos que veñen tratar de conseguir que isto se poda facer ben na nosa terra. Xa que non o vou conseguir ben que se faga ben no resto do mundo porque cada un ten que ser consciente das súas limitacións, porque isto hai que organizalo ben. Todavía hoxe en día chegan casos moi dramáticos porque isto en España é o único país da Unión Europea onde non hai especialidade de xenética clínica. É outra das miñas loitas, a ver se este ano conseguímolo. Porque non hai, é o único país da Unión Europea que non ten especialidade de xenética, imaginádevos, sendo como é tan importante para prácticamente todo. E claro, non hai tradición de consello xenético, que en outros países está resolto. E ainda me pasan casos como me aconteceu fai pouco, venme un señor desesperado, e os venres que estou aquí pola tarde dedícome a atender a xente que non entende ben o análisis ou que o especialista non lle supo explicar ou que están angustiados, que é o normal, porque, aínda que ás veces non ten un resultado positivo, pues están angustiados igual porque teñen ali un resultado críptico que non entende. E veme un todo angustiadísimo, dicíndome que nos diagnosticamos que ten unha enfermedade terrible, neurolóxica, non me acordo se era Huntington, era unha desas expansións de trinucleótidos, que sabedes que se chaman mutacións dinámicas, que son enfermedades que sempre se anticipan, na seguinte xeración son máis graves, porque aumenta o tamaño da expansión, e de comenzo máis precoz, e que son moito de tipo neurolóxico, son todas as ataxias e moitas enfermedades neurodegenerativas importantes. Tamén a causa máis grande de normalidade, de deficiencia intelectual, como se chama eufemísticamente, en España, que non é o Down, que é o síndrome do X frágil. Estas son todo mutacións dinámicas. Claro, isto era terrible, el seguro que iba a morrer, de feito, tiña moitos síntomas que daballe un ano de vida, non moito máis. Estaba tratamento psiquiátrico, porque claro, imaginadevos o impacto de ter unha cousa, que vas a ter unha cousa que vais a morrer dentro dun ano. Isto non é fácil de soportar, para ninguén, por moi estable que a cousa de supervivencia é moi tremenda. Pero viña angustiado, pero non por el. Viña angustiado e tiña unha depresión tremenda, era polos seus fillos, e decíame, pero é que eu xa pedín oficialmente, pero vostedes negáronme que lle fixera a facer a proba aos meus fillos, que tiñan 3 e 2 anos. Claro, non lle podemos facer a proba aos fillos, porque os fillos teñen dereito, aínda que non hai unha lei, non lle podemos facer un análisis hasta que cheguen aos 18 anos, e eles poden decidir se queren saber ou queren non saber. Isto non se pode facer. É unha norma universal no noso campo de práctica clínica. El decíame, bueno, é que me entero meu nada máis, pero non podemos correr o risco ese daí, non é boa práctica clínica. Pero claro, imaginamos como foi todo o caso. El tiña unha enfermedade que xa tivera
a súa avoa, a súa nai, ninguén lle contou que aquelo era hereditario. Ninguén lle dixo que podía beneficiarse de análisis prenatais e preimplantacionais. Ninguén. Cando empezou a aparecer síntomas, ninguén lle pediu se quería saber ou non saber. O neurólogo del, díxolle, mira, estás empezando a ter unhos síntomas como os da túa familia. Vou pedir un análisis a Santiago. Isto non se pode facer. E logo, cando chega os análisis, dis, mira, mala sorte. Teso da túa nai, o que tuvo a túa nai. Claro, isto non se pode facer nunca. Todo é un desastre. E para min é unha prioridade agora porque podes avanzar moito ultrasecuenciando o xenoma en 2 horas. Que máis ten? Se logo pasa isto. Entendedes, temos que progresar a todos os niveis dunha maneira paralela. Tamén no que é divulgación, no que é coñecemento, no que é saber. Se isto fai así, non sirve para nada. Vale a pena parar un pouco aí e ir equilibrando outras cousas, senón o progreso non é adecuado. Bueno, claro, eu pasei toda a tarde, como traballamos moito con probabilidades, engañeino totalmente. Xa sei que normalmente nós estamos acostumados a darlle unha probabilidade neutral. Como co estadística bayesiana podense facer trucos maravillosos, engañar a calqueira. Se queredes vos poño un exemplo. Convencino totalmente de que era prácticamente imposible que os seus fillos les pasaran nada. Como sei que nunca o vivirá, polo menos quedou feliz. Cureille pensou máis que o psiquiatra. Estou seguro. Ainda está moi mal, pero ainda fai 4 meses contactoume outra vez para dar máis grazas, que el xa podía morrer feliz, que tal. É mentira total, os seus fillos teñen o 50%. Isto é a realidade. Pero el nunca vai a vivir esa realidade. Pero a mí o que me desesperou foi que o fallo do sistema tan tremendo. Isto non pode ser que pase, e pasa, continuamente. E, bueno, e que facemos? Bueno, non sei se vos estou contando cousas que vos interesan, pero casi como non estou utilizando diapositivas, estou me sincerando de todas as cousas. Bueno, esta é a vida como é. Non, hai cousas que están ben, cousas que están mal. Tamén hai, mira, de outra cousa que hai no sistema sanitario, mira, aquí facemos que isto é unha cousa boa para nós. Nós temos acceso a análisis genéticos que non ten, que, bueno, boa para nós será mala en outras especialidades, pero non vos podedes imaginar os desequilibrios que hai no sistema sanitario español en acceso á sanidade. Por exemplo, nós aquí todos os análisis genéticos están cubertos. En teoría todos deberían estar cubertos porque parece que é unha... Bueno, de feito hai unha lei que di que todo o mundo ten dereito, pero non é a realidade. En Castilla-La Mancha, se te queres facer un análisis de un sende, por exemplo, de cancro de mama hereditario, tens que pagar 4.000 euros a un privado, ou ver a Galicia de vacacións e ter un médico amigo, para que non te coste, e que veña a fundación, que é gratuita. Hai desequilibrios brutales. E nós, por exemplo, que é diagnóstico xenético está moi ben coberto, porque temos isto. En outras partes non está coberto. Isto é o que hai. Pero é moi desequilibrado. Isto é unha cousa que temos que reflexionar, que estáse producindo desequilibrios moi grandes no acceso na equidade ao sistema sanitario. Isto non é xusto. Na parte de xenética, nos facemos tamén moitos diagnósticos prenatais e agora xa preimplantacionais, desde fai nada. Diagnóstico prenatal, sabedes o que? Fanse de rutina, nada máis que para, ainda que debía ser estendido a máis cousas, non se fai nada máis que para o Down ou para cromosomopatías. E logo tamén, si, faise de rutina a toda a xente que ten patoloxías xenéticas hereditarias graves. Diagnóstico preimplantacional é coller un embrión que estea libre de enfermedades xenéticas, Consiste en ligado a unha FIV, unha fecundación in vitro, en xente que ten patoloxías xenéticas hereditarias e que non ten por que pasar por un aborto e un prenatal e todo eso. A xente tería dereito a facerse un análisis preimplantacional e que lle implanten un embrión libre de enfermedade. Isto en España únicamente podese facer dentro do sistema público de saúde en Andalucía, en Cataluña e en Navarra. Non se pode facer en outras comunidades. Agora, eu loitei ali un pouco e desde agora, desde dentro dun mes, vaise poder facer tamén en Galicia. Xa vos digo, aquí prácticamente, bueno, todas as patoloxías xenéticas, por moito que costen, fanse. Pero teño que loitar eu personalmente. Cando é un caso raro, moitas veces a xerencia dun hospital, ao médico non lle autoriza, chámame. E teño que ser eu o que solucione o problema. É por isto, senón cortaba. Outra cousa que me preocupa, non pode ser que isto funcione así. Que facemos? Antes, cando eu empezaba, todo era cromosomopatías, como vos decía.
Agora, máis ou menos, cromosomopatías para nós no grupo temos unha parte de citosinética, de feito temos 3 unidades de citosinética. Ali traballase facendo cariotipos, como vedes nos libros, nas cousas, pero é todo con sistemas, sempre son buscadores automáticos de metafases en cultivos linfocitarios ou fibroblastos. Buscan automáticamente as metafases, pero logo saca as metafases buscadas, hai que escoller os cromosomas e pegalos. Hai que collerlos, plim, plim, plim. A xente ten tanta práctica que cando empezan plim, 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 xa te fa un cariotipo nun segundo. Temos un de prenatal. O cariotipado é manual, porque non o podes facer automático. Tes moitas axudas informáticas, E cando se utiliza unha técnica que se chama painting, que é de colorines, xa os ordena, xa os colle el, pero a xente prefire, por algún motivo, collelos e poñelos. Pero xa lle facilita, ten axudas. Xa che digo, unha vez a partir dunha metafase, poñer eso así, duralles 20 segundos. Teñen que facer miles, miles. De modo que van... O sea, podes alucinar, coñen así o ratón e empezan... Se hai algún que está mal colocado, xa lle colocan, xa lle avisa o sistema e faise fis tamén. Dame impresión de que vai ser sustituído todo pouco a pouco. Estamos sustituindo xa moitas partes co que se chaman arrays de CGH. É posible que todos estes sistemas teñan unha vida limitada no tempo. Ainda o estamos facendo, o 90% do que se fai na parte de citosinética é así. Pero hai uns arrays que se chaman, un sistema que se chama CGH arrays. CGH arrays son arrays estos son as iniciais de hibridación genómica comparada. Son sondas que detectan, que mapean todo o xenoma. De modo que podes ver se ten perdas ou teñen duplicacións. Por exemplo, cromosoma 21, se hai un down, saberías todo o cromosoma 21 triplicado en dosis. Igual non enteiro. Entón, ti podes calcular dosis. Isto é moi importante. Tamén podes calcular microdeleccións e microduplicacións, porque que non as podes ver, ás veces, nin tan siquiera utilizando FIS. Isto vai sustituir pouco a pouco o que se chaman CGH arrays, xa está empezando a sustituílo, e vai a sustituir posiblemente en pouco tempo a todo isto. Estamos facendo o cambio, lentamente, porque hai que facer as cousas lentamente con moita seguridade clínica. De todos modos, a citosinética nada máis que neste momento representa o 10% ou o 15% do total do traballo no que é a patoloxía xenética fora do cancro. O resto son enfermedades, o 30% son enfermedades mendelianas. Máis ou menos temos 10% do noso traballo, cromosomopatías, 30% enfermedades mendelianas. Enfermedades mendelianas heredables, hereditarias, normais. Temos moitas, temos unhas cerca de 3.000. Non podemos facer todas. Nós no noso laboratorio facemos 350, máis ou menos. E somos o laboratorio que máis fai, non de Europa, pero sí de España. Os que máis fan son un laboratorio holandés de Leiden que fan 700 e pico. En Europa temos un sistema público da Unión Europea que se chama Orfanet, donde ven, que podedes miralo na web, verlo e buscalo, donde se ve que fai cada un. Ti, por exemplo, chégate leucodistrofia non sei cantos, non sei canto, que non a faz. E chégate un caso destes. Te podes mirar quen a fai. As enfermedades xenéticas